Hoxe imos visitar un avión AWACS, un avión de vigilancia que a OTAN ten preto de Brunssum na base aérea de Geilekirchen, en Alemaña. O AWACS pertence á casa Boeing, é moi ruidoso, acada unha velocidade de uns 800 km por hora e pode voar máis dun día. 21% on the price of the plane. I want to retire right now. In the cockpit, then we move slowly backwards, then we'll swap with the other team, and then we'll walk meters. Estamos. Like over Vamos dar here, unha volta. still stages, and this is all the details of what the engines do. Ja, zo wel even kunnen zien. Todas estas consolas son para manexar o radar que vimos fora. A OTAN ten aquí 14 avións deste tipo, aquí e en 4 puntos máis de Europa, que fan un escudo radar co que controlan todos os movementos de forzas enemigas, así como operacións antiterroristas no propio territorio europeo. Take which one is available. Dis que todos os avións están rexistrados en Luxemburgo. É como parte da aportación de Luxemburgo á OTAN. We're not doing the people a favor being here in training for the whole. Leva unha dotación de ata 21 persoas. Normalmente voan con 15. E ten un sistema polo cal hai un doble anel de equipos que redundan en si mesmos. Quere dicir, hai dous de cada, menos de pilotos, que hai un piloto e un copiloto, salvo que a operación seña de máis de 14 horas. Nese caso teñen que embarcar un piloto adicional e un copiloto adicional. Son as balsas salvavidas. Temos unha sección e aquí debe estar o bar. O problema que teñen é que ao levar tanta dotación deben parar antes do día, alrededor das 10-14 horas, teñen que parar porque os depósitos dos retretes énchense e teñen que vacialos, lóxicamente. Esa é a real, a verdadeira limitación deste avión. La caca box. La caca box. Caca. Este aloxamento para personal extra, cando voan máis de 14 horas, e aquí montan un pequeno forno nese oco de aí para ter comida durante o voo. E aí todas as cousas da comida. E a saída de emerxencia traseira. E isto foi o que deu de sí a visita a un dos AWACS da OTAN, basados aquí en Geilekirchen. E agora é cando vai a despegar o fulano. Sae nada máis e nada menos que para Alaska. Xa veredes que ruido. Equivalente. Grazas pola vosa atención e apertas.